5 duros pagabamos de aluguer. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba por o campiño e por diante para a rúa de San Francisco. No segundo vivía a miña tía avoa. Tiña unha peza chea de paxaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía miña mai e todos os meus irmáns vivían. En fente traballaba o señor Pedro, o tanoeiro, e a grande tenda de feitos navais mantiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro, e o meu pai era novo aínda e no mar do mundo cada día descubría eu unha illa. Vía o mar da miña fiestra, e chegaban cornetas da Mariña, e baixaba os degraos dúas veces ao día para ir á escola, e dúas veces rubía os de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé, e iamos á aldea en coche de cabalos, e a rúa estaba ateigada de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado e eu confiaba na perennidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe, que a duro podo aínda lembralo. Esqueceríao dentro de pouco tempo se non escrevese estes versos.